A Guerra dos Botones. Hola amigos, os ides ver como estes botones que siempre estaban a pelexar fixeron un día as paces e volveron por colores a sus casas. Todo fue por causa de miña magia branca e dun pano vermello. Cuando estiven todos juntos e revoltos, levéinos a un lugar secreto, dicen as palabras mágicas, oink oink e manda truco, os brancos marcharon por un camino e os vermellos por otro, coa promesa de que nunca empregarían alfinetes nas sus particulares guerras domésticas. Para facermo o truco de hoxe precisamos 2 vasos de plástico, 10 botones brancos e 10 vermellos, masilla adhesiva e un pano. Aquí están por una banda os 10 botones brancos que no guardan ningún segredo. E aquí os 10 vermellos que van presos por un fío que pasamos por cada un deles, como ven podedes ver. A un dos botones pusemos ye nunha cara un chisco de masilla adhesiva, para así podelo pegar por dentro o fondo do vaso, de tal xeito que se prememos cun pouco de forza, facendo que pegue ben aí, os botones non caerán. A hora de metelos debaixo do pano, por moito que os mesturemos, ao inclinar os vasos vai pasar o que tiña que pasar. Os botones brancos van ir parar todos a unha, a un, de volta ao do principio. E os botones vermellos van quedar no que xa estaban. Agora o truco está nas vosas mans.